En segundo lugar, seguimos apostando pola estabilidade na Administración Pública e hoxe, de acordo cos límites da lei, aprobamos unha oferta pública de emprego para o ano 2012 de 124 prazas na Administración Autonómica Galega. Tras cumplir co establecido nas limitacións do orzamento, da lei do orzamento estatal, buscamos dúas prioridades con esta oferta de empleo. En primer lugar, reforzar o personal funcionario que se vai dedicar ao control da loita contra o fraude. E así, sacamos 10 prazas públicas para a nova Asencia Tributaria de Galicia. E en segundo lugar, apostar polos funcionarios que xa traballan na Xunta de Galicia e, en consecuencia, sacar a oferta pública de emprego por promoción interna 114 prazas de funcionarios públicos da comunidade autónoma.